razón de estarmos hoxe aquí, que imos a partir de manifestación hasta San Caetano, ben dado, como é sabido, polo ataque sin precedentes que estamos a recibir da Consellería de Educación. Pero estes ataques, esta amenaza non é só contra o profesorado galego, senón vai ao que son as bases da defensa dun ensino público de calidade. Sin lugar a dúbidas, a nosa ampliación do horario lectivo está fundamentado nunha rotura unilateral dun acordo que tiñamos asinado todas as organizacións sindicais hai 4 anos. Esta rotura supón liquidar máis de 1000 postos de traballo só en infantil e primaria e mesmamente pode chegar ao 10% en secundaria. Pero esta rotura unilateral e antidemocrática deste acordo vai a supor que o profesorado non poida atender a diversidade, non poida facer fronte ao fracaso escolar, non poida levar a cabo apoio ao reforzo educativo e mesmamente o alumnado con necesidades educativas especiais verase imposibilitado de ter unha atención de acordo coas súas necesidades. Estamos, polo tanto, ante unha imposición, ante unha cruzada dun conselleiro de Educación que realmente suma xa unha serie de medidas todas regresivas, todas involucionistas na defensa do ensino privado concertado, ao cal dirixe máis do 11% do orzamento, mentras o ensino público que diariamente vese recortado, mentras o ensino público ni siquiera se cubren as institucións do profesorado, mentras no ensino público desaparecen postos de profesorado a diario. Desde a CIGA temos que dicir que non vamos a consentir esta agresión nova do conselleiro. No seu día foi a cruzada contra o galego, hoxe é a cruzada contra o ensino público e que, polo tanto, nos terá en fronte. Temos tamén que xa anunciar que o día 9 de setembro iniciaremos o curso con unha manifestación nova en Compostela. O día 20 levaremos a cabo un paro de media hora de brazos caídos en todos os centros e o día 21 e 27 de setembro está prevista tamén unha folga, 2 folgas xerais en todo o ámbito do ensino público na Galiza. O Conselleiro de Educación ten que saber que única e exclusivamente a saída que só cabe a un conflito como isto é a retirada da orden que liquidou, que suspendeu de maneira literal o acordo que tiñamos. Do contrario, continuaremos na movilización. E solamente para rematar, dicir que seguramente o servicio, o único servicio que o Conselleiro de Educación lle pode facer ao ensino público de Galiza é a súa dimisión, xa que estamos ante un conselleiro que ten como obxectivo liquidar o ensino público e agredir ao profesorado. Non o incremento do horario lectivo para o profesorado. Esta multitudinaria manifestación é a mostra máis evidente de que o profesorado exixe a retirada da proposta de incremento de horario lectivo para o profesorado de infantil, primaria e secundaria e a imposición de novas funcións. Por iso mesmo, exiximos o mantemento e o cumprimento do acordo de 8 de xuño de 2007 sobre a xornada de traballo do profesorado do Corpo de Mestres. Así foi reclamado na mesa sectorial de 21 de xuño polas organizacións sindicais que representan os máis de 32.000 docentes do ensino público. O acordo de 8 de xuño foi suscrito pola Administración e a totalidade das organizacións sindicais integrantes da mesa sectorial naquel momento. Por tanto, contou co acordo unánime das partes negociadoras que entenderon a necesidade de reducir o horario lectivo do profesorado do Corpo de Mestres de 25 a 21 horas lectivas, destinando estas 4 horas, ademais da titoría cos pais e nais, a realización das dinamizacións da biblioteca, recursos TIC, convivencia escolar, mellora da calidade educativa e dinamización de programas internacionais, etc. O incremento do horario lectivo do profesorado vai inviabilizar a realización destas actividades e moitas outras, o que irá en detrimento do ensino público, que non contará
co abano de recursos que a actual xornada permite. A proposta da Consellaría introduce tamén modificacións significativas na carga lectiva e funcións e distribución horaria do profesorado de secundaria, que vai ver como o seu horario lectivo vai pasar de 18 a 20 horas. Todas estas medidas comportarán a redución dos cadros de persoal nos centros, o deterioro na calidade do ensino. A atención á diversidade verase resentida e destruirase emprego. Só en primaria e infantil suprimiránse máis de 1000 postos de profesorado. A proposta unilateral da Consellaría de incrementar o horario lectivo afonda no desprestixio da función docente, enviando unha mensaxe de descrédito do profesorado á sociedade, actitude, por outro lado, reiterada por esta Consellería co seu conselleiro á fronte, que repetidamente se ven negando a atender as demandas de máis profesorado nos centros, nomeadamente as sustitucións do profesorado. Todo isto repercute na imaxe e na calidade do ensino público, unha calidade na que incide negativamente o mantemento dunha ratio de 25 alumnos por aula en infantil e primaria e de 30 en secundaria, cifras que nos lugares de maior poboación escolar son superadas porque non se computan os repetidores ou porque a inspección obriga a matricular máis alumnado. O motivo real que leva a Consellería de Educación a impoñer esta proposta non é outra que continuar desmantelando os servizos públicos e reducir os cadros de persoal dos centros, co obxecto de avanzar na súa privatización. Trátase dunha directriz que veu aplicando xa no presente curso o deixar de realizar moitas das sustitucións necesarias e recortando profesorado nos centros. Agora quere leválo máis alá e incrementa o número de horas lectivas para reducir o número de profesoras e profesores necesarios. Recoñéceno cando falan de xestionar de xeito eficiente os recursos da Consellería. Mais este argumento non se sostén se consideramos que se tiran libros polo único delito de estar en galego ou se invisten cantidades importantes de diñeiro de todos nós en propaganda innecesaria e perniciosa e, por tanto, recórtase constantemente no ensino público, sempre coa única intención de desprestixialo en favor do privado, aínda que segregue alumnado por razón de xénero. En todo caso, cabe lembrar que o profesorado xa se nos impuxeron varias medidas de eficiencia, como foi a reducción dos nosos salarios en máis do 7% e a restrición do acceso á formación, a eliminación de diferentes modalidades de licencias por estudo, etc. Obrígasenos a desempeñar todo tipo de funcións e cometidos. A nosa multifuncionalidade vese acrecentada cunha nova responsabilidade, como é a da custodia do alumnado, a chegada e saída do transporte, de xeito que o transporte, que segue a condicionar os horarios dos centros, condicionará tamén a xornada de traballo do profesorado. Sen abordarse a problemática do transporte escolar. Saiba o señor conselleiro que o profesorado galego considérase agredido por este atropelo contra os profesionais
do ensino público e sentímonos insultados pola súa negativa a entrevistarse coa mesa sectorial cando así o requeriu o pasado 21 de xuño. É unha burla aos nosos dereitos laborais, pois a mesa sectorial é un órgano que emana da legislación vixente, foi elixido polo profesorado e ten como cometido representarnos a todas as e os docentes ante a Consellería de Educación, trasladándolle a posición do profesorado ante distintos temas, nomeadamente todos os que teñen que ver coas nosas condicións laborais. Vostede, que xa tiña pouco, ven de perder todo o seu crédito como conselleiro. Con este proceder e estes ataques ao ensino público, o mellor servizo que lle pode facer a educación galega é dimitir. O ensino galego non merece un conselleiro que falta a verdade, despreza o profesorado e non lle importa a calidade do ensino público. O presidente Núñez Feijóo e a Consellería deben saber que non imos parar de mobilizarnos até conseguir parar esta agresión sen precedentes ao profesorado. Se a Consellería non reconsidera a súa postura e mantén a imposición do incremento do horario lectivo e a obriga de realizar outras funcións, volveremos a manifestarnos o 9 de setembro en Santiago de Compostela. Pararemos de 10 a... Pararemos de 10 a 10:30 en todos os centros educativos de infantil, primaria e secundaria o 20 de setembro e convocaremos varias xornadas de folga en todo o ensino público a comezar polo 21 e o 27 de setembro, ademais doutras movilizacións que entendamos oportunas. Santiago de Compostela,